Acordo facer esta casa, mira. Acordo facela, mira, mira que pedras máis bonitas lle meteron. Estamos Buscar falando pedras. do ano 55. Non poches Eu iba co carro a buscar as pedras. a de pedra rapaz. traíamola do monte no carro. Eu xa iba con meu pai. Hasta do Marco. Daquela cobraban os canteiros, bueno, unha pena. Era aquel tempo. Non sei se lle axustou aos canteiros por 27.000 pesetas. Seco. Bueno, chamámoslle seco non darlle de comer. Xa me entende. Mantido era... Xa mantido. Mantido quere decir Dalle comida. tens que darlle a comida ao empleado. É seco, el que se arregle. O sueldo era Seco. Traballo era... Eu facía deso traballo de montaxe da pedra, traballaba dela aquí. Non. Ali diante da casa de Pereiro que había un campo Sí, claro, común, traballaba un campo de todos os veciños. Entonces ali, nese campo, pois, era onde encheron o campo todo de pedra e traballaban ali, que medidas, non é? Toda a fixeron alá, e aquí na máis chegar a colocar. Como deben ser todas iguales. Sí, máis ou menos. Pero moitos carros houve que traer dela Dios. Ese camiño fixera o tío unha vez. O da colao que vai polo Marco. A máis ti, non? Bueno, máis sempre. Era o que había de Santa Comba a Santiago, antes desta carretera. O camiño real. Esta carretera non é bella, esta. Porque me dixo viña de Porto Mouro. Non me acordo a fecha. Antes era outro, da lá, o que vai polo monte. Vai pola Portela, Brins, o Pedroso, e Casas Novas e Santiago. Céltico. Céltico. Por eso O camiño chamámoslo o Camiño Real. Real. Camiño Real. Porque aí había, según parece, había varios camiños, entre eles o real. Pero a xente que está investigando sobre ese camiño falan de que había como se día, verdadeiras autopistas. Porque o camiño non só tiña unha ida e unha volta. Había máis camiños paralelos porque a parte de xente baixaban todas as mercadorías da parte de arriba. Sí. Entón, por iso hai camiño real, pero despois hai outros camiños paralelos. Se ve moi ben na orografía como están marcados os camiños de carro, porque o que decían eles, non podían ir os camiñantes, os peregrinos no mesmo sitio que os carros. Entón se ve perfectamente como van paralelos. Os que tiñan coche cando era rapaz, antes tiveron carrozas con cabalos. E cando a miña nai iba a Carvacas, vía todo o sistema, pasaban por aquí. E logo eses tíos despois o mundo foi evolucionando e compraron coches. Había coches en Benvibre, Riao, os que tiñamos para ir ao pueblo. Bueno, a parte das líneas. Tiñamos o Finisterre ou o Autos Carballo. Bueno, chamábamos o Franco. Antes de Autos Carballo, que vai a Carballo, chamaba aí ven o Franco. Despois, a parte deso, veu este sistema de poñerlle cemento ás aldeas. Porque antes era toda agua e lama. Nos para ir a unha casa dali do veciño, de noite xa enchía os socos de agua. Todo era pozas. Íbamos para xogar para a casa de Xan, chegada hasta as 2 da mañá de inverno, cos pés cheos de auga. Ai, que pena. Decía a mamá que cando veu o primeiro, xuntouse a aldea toda e foron no ver aí a outra aldea. Un beso. Coxe traes un trator e nadie vai. E daquela iban todos ver un beso dos bois que... Claro, nunca o viran. Porque había que facelo, facían os rejos facíanse todos á man. Para botar o millo, Dios. Ai, que esclavitud. Que antiguamente, cando facían así unha obra, a xente non tiña cartos e pagábache con a leira. Entón había xente que se aproveitaba e interesaballe máis o cambio co carto. Nunca lle iban pagar que non había nada. Porque daquela terra casi non tiña mérito ningún, porque non se abonaba. Abonábase pouco, a terra era a mesma, pero non daría o 5% de produción. E hoxe case dá un 99% de rendimento.